Xornadas intensas foron as que se disputaron esta fin de semana na segunda Futgal. Os equipos da comarca mantiveron a balanza moi igualada, acadando resultados tanto positivos como negativos. En Ribeira, o Atlético Oleiros non conseguiu vencer o equipo da casa, o CD Artes, acadando un marcador de 1-2. Ambos os equipos comezaron forte mantendo a presión e o control do balón, pechando a primeira parte cun empate a 0. Pero xa na segunda metade, os de Rianxo comezaron a gañar vantaxe con 2 goles de Brais Santos e Damián Sampedro. A piques de rematar o partido, o Oleiros conseguiu atravesar a portería rival cun gol de Javier Vilar no minuto 84, acadando uns resultados finais de 1-2. Con estos, os de Oleiros sitúanse cuartos na clasificación xeral con 10 puntos, mentres que o CD Artes mantense a un posto superior de terceiros con 13 puntos. O Lesende impúxose con claridade ao sede Esclavitud por 3-4. O cara a cara estivo moi igualado por parte de ambos equipos, manténdose ao mesmo nivel en todo momento. Cando parecía que todo estaba perdido para os de Lousame, cun marcador de 3-2, os xogadores deron unha volta de torca á xogada e lograron cambiar os resultados nos últimos minutos do desconto con 2 goles máis de Denis Alejandro e Alberto Rial, pechando así a xornada en 3-4 a favor do Lesende. Con isto, os de Lousame mantéñense nun sétimo posto con 7 puntos. Para os de Portodosón, as sensacións foron aínda máis positivas cunha gran vantaxe no marcador fronte ao Vitoria Fútbol Club, contra quenes quedaron cun 3-6. Os do Son xa comezaron fortes cun gol no minuto 18, pero os rivais superon manter a presión en todo momento, pechando a primeira metade cun empate a 2. Xa na segunda parte, o Portodosón volveu aínda con máis gañas, marcando gol tras gol ata 3 veces. Cun 3-6, o Son consegue manterse do oitavo, fora dos postos de perigo. O Sporting Lampón non logrou seguir a senda da semana pasada e rematou o partido contra o SAR Extramundi cun empate a 0, mentres que o Xuventú Aguiño caeu cun marcador de 0-4 contra o sede Luaña. No caso do equipo B de Noia, conseguiu vencer con 2-3 ao S de Urdilde e o Taragoña venceu cun marcador de 3-4 contra o S de Xuño. Con estes resultados, os equipos barbanzáns están ascendendo postos a altas zonas da clasificación na segunda Futgal.